Por exemplo, cando Trump amenazou a España, non me gustou nada, parece unha bravuconada e creo que non ten ningún dereito a amenazar así un país soberano. E, por lo tanto, a mí hai moitas cosas de Trump que non me gustan, pero dito isto, volvo a decir que formamos parte de alianzas e respecto ao resto de consideracións que vostede facía, non creo en absoluto que se estea facendo seguidismo de Trump dende o meu partido. Se está mantendo unha postura lóxica e a que creo que hai que manter neste momento. Insisto, non a guerra, decimos todos, pero a responsabilidade tamén exixe non decir unha cosa e facer o contrario como está facendo Pedro Sánchez. Xa o que fagan persoas concretas terán que responder cada persoa concreta. Verá que tería moito sentido ensuiciar o que fai persoas determinadas que non nos representan a todos, representan, bueno, pois o seu ámbito ou dende logo non o que podamos pensar no Partido Popular de Galicia.